O lugar onde me atopo agora sería a segunda residencia galega do rei Alfonso X Sabio durante a súa infancia. Está situada no pobo de Allariz. E aquí detrás había un castelo. Agora mesmo apenas quedan unhas paredes porque foi desmantelado para construir as rúas do propio pobo de Allariz. En calquer caso, esas tempadas da infancia que pasou aquí a Alfonso X deixaron unha pegada que lle transmitiu a súa muller Violante, porque a propia muller do rei Alfonso fundou un mosteiro, un convento, que é o convento de Santa Clara, xa que a súa intención era ser enterrada aquí, evidentemente despois da súa morte. A raíña Violante morreu nun viaxe a Roma, polo que non quedou claro o seu lugar de enterramento. En calquera caso, a pesar de a destrucción que conleva o propio paso do tempo, aquí podemos ver que hai restos de toda unha época.